Bueno, boas tardes. Vamos dar comenzo ao pleno do día de hoxe, o pleno número 4 do ano 2026. Dentro da orden do día que teremos para o día de hoxe, no punto 1, nos asuntos da convocatoria, no punto 1, teremos a aprobación da ata da sesión anterior. Non sei se queren engadir algunha cousiña máis. Vale, pois vamos proceder, polo tanto, á votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Ben, no punto 2 do día de hoxe, teremos, dentro da orden do día, o expediente 59/2026, que é unha corrección de erros do acordo plenario relativo ao cambio de uso da parcela do cruceiro de Ró. Ben, a proposta que se somete a consideración do Pleno ten como obxectivo principal o cambio de uso da parcela municipal situada no cruceiro de Ró, da que, está a información toda no expediente, e trátase dunha rectificación do acordo inicial que se fixo no anterior pleno, indicando os usos do centro deportivo na parte da parcela non afectada polo cambio. É dicir, había dúas parcelas resultantes e na parcela, digamos, matriz, pois hai que facer esa pequeniña rectificación. Ten a palabra a voceira de Compromiso Outes. Boas tardes. Simplemente dicirlles que seguimos con curiosidade o procedimento, pois continuamos sen coñecer a verdadeira motivación deste cambio de uso da parcela e para non existir aínda ningún proxecto para desenvolver nela é chamativo que esta sexa a segunda vez que sae o tema no pleno en tan pouco tempo. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro de BNG. Ben, sorprende, non sorprende, diría. Podría sorprender, pero non sorprende a falta de rigorosidade que ten o goberno local actual co tratamento dos expedientes e a xestión e a supervisión das cousas antes de leválas a pleno. Nos dixemos no seu momento tamén que houve unha total falta de transparencia, tanto na comisión como no pleno, e, seguiremos atentos aos desenvolvementos alrededor desta parcela, porque, insistimos, non sigue un curso normal da tramitación. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do concelleiro non escrito. Ben, eu creo que está máis que claro, xa se explicou con anterioridade no anterior pleno, igualmente. Nos gusta traballar con previsión e queremos ter dotacións dos diferentes usos que fan falta a nivel municipal e eu entendo que a vostedes non lle gusta a previsión, a nós sí, e polo tanto queremos ter esa previsión. En canto aos usos, pois son os que están definidos no PESON, nada máis. É unha parcela que non hai esa dotación no Concello e o que queremos é tela, sin máis. Non sei se quere facer algunha... Procedemos, polo tanto, á votación do punto. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado con 7 votos a favor e 6 abstencións. Moi ben, pois... Trátase do expediente 296/2026, que é a modificación da ordenanza reguladora para o tema do uso das playas, reguladora do uso das playas municipais. Ben, en canto a este punto, pois a proposta que se presenta tal como, que ten como objetivo modificar a ordenanza municipal reguladora para o uso das playas no Concello de Outes. Por un lado, corríxese un erro de coordenadas xeográficas e, por outro lado, redefínense os puntos de baños autorizados para cans atendendo a unha demanda da veciñanza. E, polo tanto, modifícase o artigo 18, puntos de baños para cans, e permítese a presencia de cans en toda a costa do Concello, agás na Praia de Broña e de Xiabo, nas que en tempada de afluencia só se autoriza a presencia de cans soltos entre as 21 horas e as 11 horas do día seguinte. Agás os cans de raza perigosa que, ademais, deben ir con correa de non máis de 2 metros e voceira. Por lo tanto, o resto de documentación ten a disposición dela no pleno e nada máis. Simplemente darlle a palabra á voceira de Compromiso Outes. Dende Compromiso vemos ben que se atenda a demanda dos veciños para que Portoxiabo deixe de ser praia canina, pois sabemos que recolleron sinaturas para solicitar ese cambio na ordenanza reguladora
O que non vemos tamén é que o goberno tome o atallo e simplemente proíba a presenza de cans en Portosiabo sen ofrecer outra alternativa para as persoas que queren acudir á praia cas súas mascotas. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do BNG. Voceira. Grazas. Bueno, esta era unha das múltiples ordenanzas aprobadas durante o ano e medio que gobernamos, xunto ca de regulamento de acceso ao uso das vivendas sociais, o regulamento de actividades municipais, a de prezos públicos ou a de discapacidade e dependencia para préstamo de material. Sorprende que en algo máis de un ano que leva este goberno desde que entrou con moción de censura a gobernar, pois a única dos regulamentos que se fixo, tan logo se chegou, foi o cambio do regulamento orgánico da corporación para crear a Comisión Xeral de Coordinación de Concelleiros Delegados e que así poderan cobrar 75 euros os concelleiros do PP por reunións que o anterior goberno facía sen cobrar, e agora traen a pleno a modificación desta ordenanza. Bueno, eu quería recordar que en xuño de 2025, cando se aprobou, incluímos algunhas modificacións que propuseran desde o grupo do PP, e esta modificación non estaba entre elas. Nós non imos votar en contra porque se manteñen todos os artigos que regulan o uso responsable das nosas praias e costas, e ata aquel momento non o había, e mantéñense moitas outras regulamentos e controles que había, aparte do tema da modificación do uso da playas para uso canino, non? A única modificación é esta, a supresión de parte dun areal que nos propoñíamos como praia de uso canino, mantendo só agora mesmo a da Vitareira para tal uso. Creemos que se é unha demanda social, pois haberá que cumplirla. Eu quero recordar que a única motivación por a que nos planteamos este regulamento era porque a praia de Siabo xa estaba sendo usada por moitas persoas cos seus cans, e o que pretendíamos era regular unha realidade xa existente para que non houbera conflitos e que para que houbera unha maneira de cumprir esa modificación. Agardamos que o feito de que non vayan agora, de que non estea regulada e que esa praia este prohibida que se vaya con cans, pois evite que vayan ali as persoas que teñen cans e que utilicen solo a Vitareira. Polo tanto, nos imos apoiar a modificación. Ten a palabra o concelleiro inscrito. Moi boas. Neste caso, este cambio ben regulado dunha proposta veciñal, dun malestar veciñal que había polo tema dos cans, entonces neste caso digo a miña persona máis todo o grupo de goberno, o novo grupo de goberno, decidimos facer caso, escoitar os veciños e quitar este areal do uso canino. Solo, simple e llanamente, facendo oídos ao que os veciños nos transmiten. Nada máis e moitas gracias. Ben, nós pouco máis temos que engadir, que creemos que é prioritario atender a demanda veciñal e con este punto, con esta modificación, creo que o facemos, e a nosa línea de traballo vai ser esa, sempre que sexa posible, e nada máis, contentos de poder modificar esta ordenanza e corrixir os erros que tiña, e o resto de playas do Concello non é que se busque outra, é dicir, o resto de playas do Concello non ten ningún tipo de restricción, por lo tanto, vamos a seguir nesta línea e nada máis. Non sei se queren añadir algo máis a portavoz. Sí, o sea, antes de que houbera esta ordenanza, as playas do Concello non tiñan ningunha restricción. Ti, se che molestaba un can, non podías chamar a Garda Civil ou a Policía Local porque non había ningún regulamento. Esta ordenanza o que fixo foi facer un regulamento para que a xente pudera ter a capacidade de sancionar ou de votar ou de justificar que ali nesas playas non podía haber cans. Entonces, se se considera que nesa playa, nunha parte, que só se regulaba nunha parte, pois se deciden os veciños que non a queren en ninguna das partes, pois perfecto, pero a ordenanza axuda a que haxa un regulamento no resto das playas do Concello tamén, e nesta mesma, porque agora ao haber un regulamento non poderán acudir ali ninguén con cans fora dos horarios establecidos. E ata ese momento non había nada que se pudera facer para que non se regulara. Tanto, a ordenanza
facilita a convivencia entre as persoas que queren ir á playa con cans e as persoas que prefiren que non nos haxa. Ben, non sei se o concelleiro non escrito quere dicir algo máis. Nada máis, como xa digo, eu creo que con esta modificación vamos a atender unha demanda xeral dos veciños e veciñas de Outes e, como xa digo, estamos contentos de poder cumplir cos veciños e con esta modificación nesta ordenanza. Procedemos á votación, votos a favor? Abstencións? Votaste a favor tamén, perdón. Vale, unanimidade. Moi ben, seguinte punto da orden do día. É o punto 4, que se trata do expediente 1105/2025, que se trata dunha subvención nominativa mellora de Vilar de Outes e outros. Ben, a proposta que se trae ao pleno responde á necesidade de mellorar o estado dos viarios de distintos núcleos rurais do concello, concretamente en Vilar de Outes, en Fontenlos, e en Áspera, onde existen deficiencias importantes. Dentro da proposta de acordo, en primeiro, declarar o interese público para a participación en investimentos previstos e, ademais, sinalar que o Concello non dispón de recursos suficientes para asumir en solitario este investimento. E, segundo, solicitar á Deputación da Coruña unha subvención nominativa de 104.000 euros coa aportación municipal de 26.000 euros, é dicir, unha colaboración 80-20, a Diputación aportará 80% e o Concello de Outes un 20%. O total do investimento ascende a 130.000 euros. Ten a palabra a voceira de Compromiso Outes. Dende Compromiso Outes consideramos que os investimentos en obras necesarias sempre son benvidos. Podemos compartir ou non o criterio de priorización das obras, pero o verdadeiramente importante é que se fagan melloras que repercutan positivamente na vida dos veciños deste concello. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra a voceira do BNG. Ben, eu, desde o BNG, consideramos que todas as obras que sean importantes para a mellora dos accesos e das estradas do concello, que sean de titularidade municipal ou do resto das titularidades, que son importantes. Queremos resaltar aquí o feito de que desde a Deputación da Coruña se houve un aporte para obras e servicios durante o ano pasado de 1.346.000 euros. Xa en xaneiro deste ano chegou tamén unha aportación económica de 914.754 euros e que todos eses aportes económicos que veñen para o plan de obras e servicios se destinaron a gasto corrente. Polo tanto, eu creo que tamén se poderían priorizar estas obras que son importantes en vieiros que están con moita necesidade de arranxos para que se podían ter feito e metelos a través do plan de obras e servicios. Como ben di o alcalde moitas veces, teñen a capacidade de falar con outras institucións para conseguir cartos. Da Xunta conseguiron uns investimentos para o Concello de 70.000 euros para saneamento. Tendo en conta todos os investimentos que chegan desde a Diputación, pois creemos que sí que hai que resaltar que a Diputación, aparte desta nominativa, que a pesar de que as justificacións para pedir nominativas son que teñan un carácter singular e que non podan ir dentro do plan de obras e servicios. Neste caso non cumpliría ese criterio, pero seguramente eu, desde logo, o grupo do BNG votará a favor cando cheguen ao pleno da Deputación, porque consideramos que é importante para a veciñanza de Outes, pero tamén nos gustaría que desde a Xunta se aportara nos seus orzamentos algunha parte para o Concello que agora mesmo está casi financiado totalmente pola Deputación da Coruña, que reparte para todos os concellos equitativamente, non só para uns, senón para outros. Mais nada. A palabra, voceiro. Vale. Sin máis, eu creo que é a parte da obligación dun goberno municipal plesar por conseguir atraer investimentos de outras administracións.
Non vou entrar en eses agravios comparativos que constantemente temos por parte do BNG en canto a se asunta máis ou Diputación. Nós estamos contentos de que todas as administracións están aportando en Outes e este é un exemplo de proposta que esperemos que chegue a bon porto. Estánse dando os primeiros pasos e vamos a seguir nesta línea, traballar para conseguir investimentos de outras administracións estén gobernadas por quen estén. É sin desprecio para ningunha delas, porque eu creo que andar con agravios comparativos que un dá máis e outro dá menos, eu creo que se nos sentamos a facer números, eu creo que as cifras habían de estar ben próximas unhas ás outras, pero bueno, sen máis. Non sei se quere engadir algo, Compromiso Outes. Eu quero engadir que na tramitación desta nominativa que se presentou xa en decembro, inda que chega agora ao pleno, había que ir metendo toda a documentación, desde que se solicitou en decembro, aínda non está toda a documentación metida, e despois desta aprobación en pleno ten que volver a aprobarse por o pleno da Diputación. Entón, bueno, tamén creo que como estas obras son moi necesarias, que se podría ser máis eficiente na tramitación da documentación necesaria, que desde o primeiro momento se sabía cal era. Ten a palabra. Bueno, eu non vou entrar a valorar cuestións de eficiencia con proxectos que teñen vostedes pendientes de fai anos ou de eficiencias en subvencións que estuveron tramitando. Eu creo que non é cuestión de entrar nese tipo de valoracións. É dicir, eu creo que o goberno está traballando de unha forma eficiente e vostedes, neste tempo que estiveron no goberno, non foron capaces de atraer ningún tipo de subvencións deste estilo. Entonces, eu creo que deberían de estar contentos porque atraes un investimento para Outes dos que todos debíamos de estar orgullosos, sin excepción de ningún tipo. Pero bueno, nada máis. Vamos a proceder á votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Moi ben, pois no punto 6 do día de hoxe teremos o expediente... Perdón, saltei o 5. Sí. No punto 5 do día de hoxe teremos o expediente 194/2026, que é a adhesión ao convenio marco de envases lixeiros de papel e cartón dun só uso. Propónse a adhesión do Concello ao novo convenio marco en materia de xestión de envases lixeiros e papel e cartón asinado entre a Xunta de Galicia e Ecoembes para un período desde o ano 2026 ao ano 2030. Este convenio establece un marco de colaboración para mellorar a recollida e tratamento destes residuos adaptándose á normativa vixente e garantindo unha xestión máis eficiente e sostible. A adhesión resulta especialmente favorable para o Concello, xa que supón un incremento significativo das compensacións económicas, arredor dun 17% máis na recollida de envases lixeiros e máis dun 87% na de papel e cartón. Ademais, se a adhesión se formaliza dentro do plazo establecido, poderemos aplicar con carácter retroactivo desde o 1 de xaneiro do ano 2024, o que incrementa o beneficio económico para o Concello. En consecuencia, propónse aprobar a adhesión ao demandito convenio e iniciar os trámites necesarios para a súa formalización. Ten a palabra a concelleira de Compromiso Outes. Moitas gracias. Primeiro quería señalar que na comisión falouse de que había que corrixir uns erros na proposta da alcaldía, foron corrixidos, pero o mesmo erro está nos informes de secretaría, tanto neste expediente como no seguinte que imos debatir. Aparece no obxecto do convenio, aparece pilas e acumuladores en lugar de envases lixeiros e cartón. Vale, tomamos nota. Sí, agora paso ao tema do debate. Dende o noso grupo queremos deixar claro o noso compromiso firme co medio ambiente, coa reciclaxe e coa mellora dos sistemas de recollida selectiva de residuos. Tamén cremos que isto debe ir acompañado de información clara e garantías para a veciñanza. Ao analizar o convenio atopamos un documento denso e pouco concreto ao noso parecer. Pensamos que non permite coñecer con certeza cal será o impacto real para o noso Concello. Non queda claro se este modelo vai supoñer un aforro económico ou unha carga adicional. O noso grupo vai optar pola abstención porque non imos votar en contra dun marco que responde a obrigas legais e a un modelo xeral de xestión de residuos,
pero tampouco imos apoiar un convenio do que descoñecemos o seu efecto real sobre os recursos públicos e sobre os servizos que se prestan á veciñanza de Outes. Moitas gracias. Moi ben, ten a palabra o voceiro do BNG. Moi ben. Ben, bueno, evidentemente isto é un convenio que ven derivado tamén da Consellería da Xunta, como ben sinalaba a compañeira de Compromiso Outes, pois é unha documentación moi densa, son máis de 300 páxinas na documentación, cunha linguaxe que non acaba de discernir realmente cal é o impacto do Concello, non quedan claras cales son as cargas económicas que se van a repercutir no Concello e, polo tanto, non queda claro na documentación presentada si realmente é beneficioso para a veciñanza de Outes. En calquera caso, é, dentro do punto de vista da boa fe, entendendo que pode ser de beneficio para a veciñanza, pois tampouco nos imos a opoñer cun voto en contra. Dito isto, o que sí que queda claro é que na comunicación da Xunta remitida ao Concello dice o seguinte, que dentro das melloras ou das supostas melloras económicas di que aquelas entidades locais que completen a súa solicitude de adhesión no prazo de 3 meses dende a firma deste convenio, é dicir, antes do 30 de abril de 2026, poderán beneficiarse da previsión de eficacia de retroactividade do mesmo dende 1 de xaneiro de 2024. É dicir, o novo convenio marco introduce unha mellora significativa nas compensacións económicas respecto ao anterior, cun incremento medio nos pagos pola recollida de envases lixeiros de case o 17% e no caso do papel cartón do 87%. Isto sí que queda claro, que a súa eficiencia da que falaban, vostedes tiñan este documento dende o 4 de febreiro de 2026, segundo o recibo do documento, puderon o meter dentro do pleno de febreiro, pero tiveron que adiantar o pleno un día para que pudera cumprir este plazo. Plazos, por certo, que non van cumprir no caso de outros convenios que tamén van na orde do día deste pleno. Vostedes falaban de eficiencia na tramitación, bueno, se tamén estamos afeitos a súa maravillosa eficiencia. Teñen acceso a auditoría de saneamento en outubro, que lles di que hai que arranxar unha tubase na estrada de Tarás por valor ou investimento de 300.000 euros e resulta que en decembro levan a pleno o asfaltado de 80.000 euros sin contemplar o arranxo da rede de saneamento nesa mesma estrada. E hai tantas cousas que neste Concello, dende que houve unha mención de censura, pois se reduciu a eficiencia, que é palmario. Tamén poderíamos falar de como o número de licitacións baixou estrepitosamente. Así que agardamos, en tal caso, que coa aprobación deste tipo de medidas sí que haxa algunha melloría. Agardamos e esperamos que o Goberno de Outes teña ben poñerse as pilas e velar por un correcto funcionamento do Concello. Tamén, efectivamente, en ámbitos que somos conscientes de que había que mellorar, estábamos tamén traballando para iso, como é a recollida de residuos e demais. Nada máis e moitas grazas. Ten a palabra o concelleiro escrito. Non sei se queren añadir algo máis. Queren añadir algo máis? Non quise añadir. Simplemente este convenio xa existía, é dicir, este convenio existía, é dicir, é o que vostedes tiñan de atrás. Nós agora estamos renovando a adhesión e demais. Entonces, eu creo que son excusas isto de agora mismo que non sabemos como vai, que é moi extenso, etc. etc. Por lo tanto, eu creo que é un convenio favorable, revisouse, creo que consideramos que é un convenio favorable, esperamos entrar dentro dos plazos, evidentemente, para entrar fora dos plazos xa tiñamos os seus apuros constantemente, e o mismo que as licitacións, como ben di vostede, a herencia que nos quedou, unha licitación moi baixa, porque non había horas para executar, polo tanto, sin máis. Vamos proceder á votación. Votos a favor. Votos abstención. Queda aprobado con 7 votos a favor e 6 abstencións. O seguinte punto é o expediente 193, o punto 6, de adhesión do convenio marco de residuos de aparellos eléctricos. Neste expediente traemos a este pleno igual unha proposta de adhesión
do Concello de Outes a un convenio suscrito entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e o produtor para a xestión dos residuos de aparellos eléctricos e electrónicos. Este convenio ten como finalidade establecer un marco de colaboración que permita mellorar a recollida, xestión e tratamento destes residuos, garantindo o cumprimento da normativa vixente e favorecendo a protección ambiental. Por todo exposto, proponse a plena aprobación da adhesión a este convenio, así como de facultar a Alcaldía para a asinatura de cantos documentos sexan necesarios para a súa formalización. Ten a palabra a voceira Compromiso Outes. Bueno, neste convenio non é só unha cuestión medioambiental, senón tamén de organización, de competencias e de control da xestión, e o documento establece un sistema complexo no que interveñen varias entidades e no que a coordinación e a asignación de recollidas dependen de mecanismos externos ao propio Concello. O Concello participa do sistema, pero non o controla. E isto xera algunhas dúbidas importantes para nós, como que capacidade real de decisión vai ter o Concello e como se vai garantir que o servizo se preste en condicións adecuadas. Por iso, ímonos abster tamén neste punto. Ten a palabra o voceiro BNG. Non temos nada máis que dicir. Palabra, concelleiro. Ben. Simplemente puntualizar sobre o dito que este é un convenio novo que non existía e, bueno, consideramos que é oportuno leválo adiante porque ahora mesmo non se estaba xestionando. Consideramos que é oportuno para unha boa xestión porque o tema de recollida de residuos de aparellos eléctricos e electrónicos non se estaba a facer como dita a norma e este convenio ven un poquinho para dar solución a esta situación. Non sei se quere añadir algo máis. No, comprendemos que sí, é positivo que adherirse ao convenio porque, como dixemos no anterior, hai que estar dentro do marco legal, pero, bueno, con estas dúbidas que temos que non temos resoltas, continuamos mantendo o noso voto na abstención. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra o voceiro. O voceiro tampouco. Ben, procedemos á votación, polo tanto. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobado con 7 votos a favor e 6 abstencións. Ben, o punto 7 do día de hoxe tamén é o expediente 192/2026 é a adhesión ao convenio marco de pilas e acumuladores. Ben, a proposta que se somete a aprobación consiste na adhesión do Concello de Outes ao convenio marco de xestión de pilas e acumuladores promovido tamén pola Xunta de Galicia e os sistemas responsables ampliada do produtor. O obxecto deste convenio é mellorar a recollida selectiva e a correcta xestión ambiental destes residuos, garantindo o cumprimento da normativa vixente e fomentando a protección do medio ambiente. Coa adhesión, o Concello de Outes opta por unha das modalidades, a modalidade A, que implica que o Concello seguirá encargándose da recollida, transporte e almacenamento das pilas, como data de agora, e estes residuos serán trasladados desde os puntos de recollida ata o punto limpo municipal. A cambio, o Concello recibirá unha compensación económica polos custos do servicio. Ten a palabra a voceira de Compromiso Outes. Bueno, este acordo basease nun principio que compartimos, o de responsabilidade ampliada do produtor, que o que significa que quen pon no mercado estes produtos debe asumir o custo da súa xestión. Sobre o papel, parecenos que este principio é positivo, é necesario, pero a verdade é que, mirando a documentación, non nos quedaba claro a que modelo de adhesión iba o noso Concello e non tiñamos claro se o Concello iba a asumir custos ou se iba a ser compensado de forma suficiente. Entón, bueno, tiñamos decidido, a verdade, que absternos tamén neste punto. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro Benega. Bueno, máis alá das cuestións que xa se veñen comentando nestes puntos de convenios de recollidas de diferentes desperdicios, sí que me gustaría, falando de eficiencia, ler unha comunicación que está no expediente da Xunta, justamente nos beneficios que podría ter o Concello se se adherira a este convenio dentro do plazo que marca a Xunta, non? E neste caso, miren vostedes por onde que di.
con carácter retroactivo dende 1 de xaneiro deste ano para todas aquelas entidades locais que se adiran con anterioridade ao 30 de setembro de 2025. O Concello recibiu esta comunicación o 23 de xullo de 2025, é dicir, que saímos tarde e xa non imos a ter eses beneficios retroactivos supostos que se contemplan no convenio se vostedes fixeran un traballo eficiente na xestión destes expedientes. Bueno, seguimos sumando. Ten a palabra o concelleiro non escrito. Bueno, de verdad, señor Núñez, que nós non podíamos facer os deberes porque quedaron sin facer de atrás. Básicamente, porque consultando as plataformas de recollida deste residuo de pilas, resulta que se levaban sin recoller no Concello de Outes desde o ano 2018. Entonces, se non se recollen, nós ben pouco podíamos facer en reclamar algo do que non se estaba facendo. Polo tanto, usted pode estar en contra ou pode ter as dúbidas que queira, pero a cuestión é que se están retomando uns servicios no ámbito do medio ambiente que en moitos casos estaban nunha situación precaria nin se estaban facendo. Entonces, ahora que lle preocupe o mes de setembro, cando levaban durante todo o seu mandato sin facer nada, tamén parece que é unha broma. Pero, bueno, ten a palabra a voceira de Compromiso Outes. Eu non pretendo entrar na discusión tú a tú que teñen vostede e máis o señor Anxo, pero só por darlles información, o Concello durante o noso tempo de goberno estuvo aportando as pilas ao Colexio de Outes porque participaba nun concurso. Entón, todas as pilas que se recollían sí que se xestionaban, pero non a través deste modelo. Nada máis. Moitas gracias. Bueno, pois... Ten a palabra o voceiro de BNG. Sí. Como era que non se xestionaban, non? Vostede acaba de dicir fai un segundo que non se xestionaban. A verdade, mira, eu entendo que non lle guste que lle digamos as cousas que fan mal, pero que resulta que dende que vostedes fixeron unha moción de censura é o noso traballo estar na oposición, facer propostas en positivo, como facemos. Tamén traemos este pleno dúas mocións, aparte de outras moitas propostas que socializamos continuamente. Pero é que o que vostede non pode é xerar bulos a cada palabra que di, unha detrás da outra, manipulando a realidade canto quere. É que non é así. Mire, o texto é que non se pode cambiar, está no expediente. As entidades locales que presenten con anterioridade ao 30 de setembro de 2025, que eu sepa, vostedes chegaron ao goberno en febreiro de 2025, tiveron tempo e tempo para xestionar, pois poderán beneficiarse desa mellora retroactiva dende 1 de xaneiro de 2025. A ver, bueno, pois vostedes siguen con excusas de que o can comemos deberes ou algo así, unha historia que non ven a conto de nada. Mire, nós imos a seguir facendo propostas en positivo, como viñamos facendo sempre, é o que se nos dá ben no BNG, pero evidentemente temos que sinalar o que vostedes fan mal, porque os veciños teñen dereito a ter esa información. Nada máis e moitas grazas. Ten a palabra o concelleiro non escrito. Ben, non vou insistir moito máis, pero é que o tema cae de caixón. Se non se recollen, non hai datos de recollida, daba igual que se establecer este convenio no mes de setembro que no mes de febreiro, cando estaban vostedes, que no mes de abril que estamos agora. É dicir, non se estaba facendo nada ao respecto. A mí pareceme ben que houbera unha entrega ao colexio ou a entidade que se considerara, pero que non había recollida. Polo tanto, se non hai recollida, pouco se pode reclamar para atrás. Eu creo que é fácil de entender, Eu creo que é bastante fácil de entender, pero bueno, non vou seguir incidindo no asunto porque creo que xa non ten máis explicación. Vamos a proceder á votación. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobado con 7 votos a favor e 6 abstencións. Ben, seguinte punto do día de hoxe. Perdón, que traspapelei isto. Sí, estou aquí. Ben, voulle dar a palabra ao voceiro do BNG, ou voceira, por unha moción que teñen presentado no día de hoxe no punto 8.
Vale, dentro da orden, sí, explícolle, dentro da orden do día atallaremos ese punto, así que pasemos ao punto B de actividade de control. Por indicacións de secretaría. Vale. Vale, teño a palabra. Sí. Ben, bueno, dende o BNG presentamos esta moción para a reversión en público da central do Tambre. O pasado 17 de marzo de 2026 publicouse no Diario Oficial de Galicia o anuncio de Augas de Galiza polo que se somete ao trámite a información pública o expediente de extinción do título concesional para o aproveitamento hidroeléctrico no río Tambre. Titularidade de Naturgy Generación SLU. Este procedimento que afecta aos concellos de Brión, Negreira e Noia directamente, aínda que Outes é un concello afectado indirectamente, refírese aos saltos de Tambre 1, 2 e Tambre 3, cusa causa de extinción é o esgotamento do prazo concesional. A legislación establece que as explotacións hidroeléctricas non poden ter un prazo superior aos 75 anos, unha vez extinguida a concesión. Esta debe reverter á Administración Pública. Esta conxuntura ofrece unha oportunidade que non podemos desbotar. Hai que recuperar a explotación directa destes recursos a través dunha empresa pública que garanta o beneficio do noso patrimonio natural sexa repartido á sociedade e á veciñanza. O contexto enerxético actual no noso país amosa unha grave falta de planificación. Mentres exportamos enerxía eléctrica e soportamos todos os custos sociais, económicos e ambientais sin retorno ningún, a construción das centrais supuso históricamente a perda de núcleos de poboación, a inundación de terras fértiles e o desprazamento de habitantes, unha carga pesada que Galiza levou até hoxe sen obter as compensacións axeitadas. A maioría dos concellos galegos acollen infraestructuras eléctricas, mais isto non adoita reverter en riqueza local. Pola contra, prodúcense graves irregularidades e impactos que fan este modelo insostible. En Outes e no resto da ría, isto maniféstase co desleixo que mantivo Naturgy ao longo dos anos cun dos sectores económicos principais, co marisqueo. Chegamos ao fin da concesión sen que esta cumprira cun protocolo que garantira as mellores condicións do cuidado da nosa ría coas graves afectacións que isto ten no sector do marisqueo, no ecosistema e na seguridade laboral das traballadoras da ría. Outes é, ademais, o concello coas zonas máis inundables da ría e, polo tanto, está no maior dos nosos intereses en que a central do Tambre teña uns protocolos óptimos e estea na mellor das condicións posibles. Dende o BNG, consideramos que os proxectos deben responder a unha estrategia planificada onde a enerxía se entenda como un ben público esencial. Para acadar este obxectivo, é imprescindible a creación dun ente ou empresa pública que xestione a transformación enerxética con criterios de soberanía. Así mesmo, compre advertir da opacidade que rodea o vencemento destas concesións. A falta de información documental fai que sexa imposible coñecer con precisión o estado de moitas centrais, polo que é ineludible realizar unha auditoría integral destas centrales. A propia Administración recoñece a existencia de concesións caducadas que seguen en mans privadas, unha situación que é intolerable e que debe corrixirse. Polo sinalado, o presente expediente de extinción do río Tambre debe implicar a reversión á Administración para a súa xestión directa cos fins de utilidade pública, fomento da competitividade do noso tecido productivo. E é polo que nós propoñemos ao Pleno os seguintes acordos. Primeiro, solicitar á Xunta de Galicia a reversión ao público do título concesional con destino ao aproveitamento hidroeléctrico no río Tambre, que actualmente é a titularidade de Naturgy Generación SLU. Segundo, solicitar á Xunta de Galiza a realización dunha auditoría a fin de determinar as concesións caducadas a día de hoxe e que seguen formalmente sin ser explotadas, por empresas privadas, iniciando de oficio os procedementos co fin de revertelas en público. Terceiro, solicitar á Xunta de Galiza a creación dun ente público ou empresa pública que planifique e xestione a transformación enerxética entendendo a enerxía como un ben público que debe ser básico e esencial e planifique sobre criterios de soberanía e sostibilidade no territorio onde estean implantadas. Cuarto, instar da Xunta de Galiza a creación dun protocolo axeitado para a xestión do caudal da central que permitan unhas óptimas condicións para o marisqueo na ría e a preservación tamén do ecosistema no Baixo Tambre. Quinto, dar traslado destes acordos ao Goberno da Xunta de Galiza e aos grupos parlamentarios con representación no Parlamento.
Moitas grazas. Moitas gracias. Ten a palabra o Cera de Compromiso. Perdón. Nesta moción trátanse cuestións moi relevantes como o futuro da central hidroeléctrica do Tambre e a xestión de recursos claves como a auga e a enerxía. Dende o noso grupo queremos deixar clara a idea de que todo o que teña que ver coa mellora da xestión do río, coa protección do ecosistema e coa defensa dos sectores productivos, en especial o marisqueo, contará sempre coa nosa atención e co noso compromiso. Compartimos parte das preocupacións que aquí se expoñen, especialmente no relativo á necesidade de garantir un control axeitado do caudal, mellorar os protocolos de xestión e asegurar que non se repitan situacións que poidan perxudicar a ría e as súas traballadoras. Tamén consideramos razoable que se analicen con rigor o estado das concesións e que exista transparencia. Agora ben, a moción vai máis alá, entrando nun terreo máis amplo sobre a xestión da enerxía e a creación de estruturas públicas que, ao noso entender, merecen un debate profundo, quizáis en instancias que teñan un ámbito competencial maior que o deste pleno. Polo momento, nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o concelleiro non escrito. Pois eu neste caso estou de acordo en parte coa portavoz de Compromiso por Outes, porque comparto algúns dos puntos que presenta esta moción do BNG, pero quedanme moitas dúbidas e moitos inquedantes con outra parte. Por iso, vou tomar unha decisión que entendo que se entenderá máis adiante. Nada máis e moito. Ben, moitas gracias. Con respecto á moción que presenta o Grupo BNG, respecto ao punto 1, iso xa o está levando a Xunta de Galicia, o da reversión a público, e tamén destacar que, por outro lado, a día de hoxe existe unha discrepancia temporal con esa circunstancia. Segundo o Ministerio do Goberno Central, a concesión estaría vixente aínda ata o ano 2031, Tambre 1, e ata 2048, Tambre 2. E a Xunta defende ou entende que os prazos están finalizados, polo que xa iniciou o proceso, ese que estaban mencionando, de extinción das concesións. Por lo tanto, dado que mentres non se remate o proceso de reversión a Xunta, non nos parece oportuno seguir adiante con esta moción. O que sí queremos destacar é o que mencionado no punto 4, que fala da creación dun protocolo axeitado para a xestión do caudal da central que permitan unhas óptimas condicións para que o marisqueo na ría e preservar igualmente o ecosistema no Baixo Tambre, e sí queremos manifestar que con ese punto sí que estamos de acordo. Sin máis, vamos a proceder á votación. Sí, douche unha palabra logo, sí, perdón. Nada, eu entendo que a nosa moción evidentemente trata diferentes aspectos da presencia que ao final, evidentemente isto ten tintes que se poden debatir tanto en Outes e evidentemente decisións que tamén dependen de esferas superiores, pero o que pasa é que ten unha afectación, que é polo que traemos ao pleno esta proposta, e quero que quede claro. Nós traemos esta proposta ao pleno porque entendemos que hai unha afectación clara á veciñanza de Outes. Afecta ao caudal do río principal que desemboca na ría, que é sustento de moitas familias no noso concello, e, por tanto, entendemos que hai que tomar medidas, e estas son as propostas que nos temos. Alégranos ver que, en xeral, hai consenso, sobre todo no punto de controlar o caudal e de facer un protocolo que levamos demandando dende o BNG moitos anos, e agardamos que se tome en algún momento. En calquera caso, o que se está facendo agora a Xunta é a extinción da concesión. O que nos propoñemos a maiores é que isto revirte en público, porque nos entendemos que non debería seguir a explotación dun recurso natural destas características, sobre todo co histórico que comentábamos antes, con ese desleixo de Naturgy co sector principal económico da ría, pois justamente non debería manterse nesas mans esa explotación, porque despois da extinción pode haber unha renovación ou unha nova concesión a unha empresa
privada, neste caso podría ser a Naturgy. Nós o que entendemos que sería convinte, insistimos, sería a reversión no público, termos unha empresa pública galega que axude a abaratar os custos de todos os cidadáns, de todos os veciños que pagamos a electricidade e, sobre todo, dos máis afectados, dos que temos máis proximidade aos centros de xeración de enerxía e que somos os que pagamos moitas veces os impactos negativos. Pero, insisto, unha das cuestións máis importantes nas que levamos moito tempo teimando é a creación importantísima que debería facer Augas de Galicia dun protocolo axeitado para o control do caudal do río Tambre e, polo tanto, da súa afectación á ría de Morosnoia. A non ser que haxa algunha proposta de emenda, así imos manter a moción. Moitas gracias. Ten a palabra a voceira de Compromiso. Bueno, nós, como xa expresamos, estamos de acordo prácticamente coa esencia da moción e penso que votaremos a favor. A palabra o voceiro non escrito. Podería facer unha proposta de emenda, pero entendo que se lle vai quedar curta. Entonces, non vou entrar nese aspecto. Nada máis e moitas gracias. Ben, nós reiteramos que o único que queremos é que estamos de acordo é co punto número 4, onde se fala dun protocolo axeitado para a xestión do caudal da central que permitan unhas óptimas condicións para o misqueo na ría e preservar o ecosistema no Baixo Tambre, pero, dado que a moción hai que votar todos os puntos en conxunto, vamos a rexeitar o conxunto da moción. Tamén votamos en falta, como non na moción, que, dado que é un conflito que está se generando e que o Goberno Central non está de acordo, que nos votamos en falta tamén que houberan instado ao Goberno Central a apoiar esta extinción desta concesión. Por lo tanto, vamos a proceder á votación da moción. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? 7 en contra e 6 a favor. Ben, o seguinte punto no día de hoxe é unha moción novamente proposta polo BNG, o punto 9, por lo tanto, ten a palabra o voceiro ou voceira do BNG. Ben, segundo os datos máis recentes, a metade da poboación outense ten máis de 55 anos. Cun 37% da veciñanza superando os 65 anos, os datos indican que a idade media do noso concello cada día aumenta ao non chegar a acadar un ritmo semellante nos nacementos, polo que as faixas de idade máis baixas son moito menores en número que as maiores. Actualmente hai case 7 persoas maiores por cada 10 persoas en idade activa. Esta realidade é algo ben coñecida por todos e é por iso polo que é fundamental seguir avanzando nos servizos dispostos a atender as nosas persoas maiores. Nos últimos anos, Outes conta cunha nova residencia privada e contará coa residencia para persoas con gran dependencia que leva anos impulsando a Disbismur. Tamén agardamos que se faga realidade algo que levamos anos propoñendo dende o BNG, unha residencia pública en Outes, que axudaría justamente a complementar un servizo fundamental. Isto dase sen haber na nosa comarca ningún tipo de grao para a formación do persoal no sector. Outes podería acoller perfectamente un grao de formación profesional para o cuidado de persoas con dependencia, con amplas saídas laborais tanto nos centros de traballo que acabamos de mencionar como nos que hai nos concellos lindeiros, así como nos diversos servizos de axuda no fogar ou outras iniciativas semellantes. Outes conta ademais cunha ubicación idónea para acoller estudantes de concellos lindeiros e é por iso polo que consideramos necesario explorar as posibilidades de implantar un grao técnico en atención a persoas en situación de dependencia que podería abrir novas oportunidades laborais e satisfacer tamén unha necesidade fundamental na nosa sociedade. E é polo que propoñemos a este pleno o seguinte acordo: solicitar á Xunta de Galiza a implantación no IES Poetañón dun grao técnico en atención a persoas en situación de dependencia con código SSC S02. Moitas gracias. Ten a palabra a voceira de Compromiso Outes. Gracias.
Esta moción aborda unha cuestión que consideramos clave para o futuro de Outes: a atención a persoas maiores e a necesidade de contar con servizos e profesionais preparados para dar resposta a esta realidade. Os datos demográficos son claros e coñecidos por todos. Outes é un concello envellecido e, por tanto, calquera iniciativa que contribúa a mellorar a atención ás persoas en situación de dependencia e a xerar oportunidades laborais neste ámbito merece cando menos ser considerada. Pensamos que se trata dunha proposta interesante pola súa dobre vertente social e laboral. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro non escrito. Gracias. Creo que xa noutra ocasión, por parte dos compañeiros do BNG, se había metido, non sei se era unha moción, unha sonserencia tamén, dun ciclo que tiña que ver coa madeira no noso concello. Eu entendo que hai, bueno, agora veñen propoñer un de técnico de cuidados, un grau técnico de cuidados. Entendemos que son moitos os graus que se poderían facer no noso concello, pero neste caso, concretamente, o que vostedes piden hoxe, eu teño de man información a través dos servicios sociais deste concello, sobre todo cando era concelleiro de servicios sociais, que o problema non está no grau técnico dos concellos. O problema real é a falta de xente coidadora é o que pagan as empresas que levan estes servizos. Ese é o problema real. Digo, de madeira 1, podemos pedir tamén outro de motor. Temos bastantes empresas de mecánica no noso concello, de chapistas, podemos pedir moitos, pero hai que, eu creo que sentarse e valorar realmente cal ou cales e de que maneira se poderían solicitar. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, canto a moción, a nós parecenos que todo aquelo que poida ser, que poida ter para Outes e teña viabilidade, debe ser benvido, pero en canto ao contido do acordo demandado por vostedes nesta moción, debemos decir que non o consideramos o método máis adecuado, posto que pensamos que antes de solicitar directamente esa implantación deberíase dar outros pasos previos, tal como sería a convocatoria dunha mesa que participen os asentos implicados. Nomeadamente, eu creo que o equipo directivo do IES Poetañón debería de ser un dos principales asentes participativos para determinar a viabilidade desa actuación. Nós non sabemos se vostedes chegaron antes de facer esta solicitud á Xunta, tuveron contactos ou non co centro ou con outros asentes, descoñecemos. De todas formas, queremos dicir que o contacto do Goberno co equipo directivo do IES Poetañón está sendo constante e fluido para atender as súas demandas e, de feito, froito desa comunicación, este ano, como sabimos de anunciar fai pouco, o campamento de verán, incluído no programa Outes Concilia, desarrollarase nesas instalacións do IES. Dito isto, quixéramos poñer en manifesto que nesa mesma línea o Goberno xa está a traballar a traer Outes un curso formativo de atención sociosanitaria a persoas no domicilio, un curso dunhas 600 horas, o cal só ten un certificado de profesionalidade que che vai habilitar para eses traballos de axuda no fogar. Polo que vamos a votar en contra desta moción, non porque non queiramos que en Outes se implante este grado, senón porque consideramos que a proposta de acordo que vostedes propoñen non nos parece adecuada, sen que vaya precedida dun estudio previo sobre a viabilidade da mesma e, como xa dixemos, estamos a traballar nunha línea de formación xa de similares características. Ten a palabra voceiro do BNG. Bueno, similares non é mesmo un grado técnico que un curso de 600 horas. Entón, bueno, penso que é justamente o contrario do que se busca. Nós o que buscamos é que haxa boa formación, que a xente estea preparada para desenvolverse nun ámbito tan importante como é o dos coidados,
Entón, entendemos que canto mellor esa formación, mellor vai ser. Entón, todo é benvido, evidentemente, esa formación pois é benvida, pero eu creo que se podemos avanzar nas mellores titulacións, pois sempre é positivo, non? Dito isto, nos contacto co IES ou con outros sectores implicados, pois mantivemos reunións con diferentes entidades, co IES temos tido conversas a fai tempo para acoller posibles títulos técnicos no IES e sempre se mostraron receptivos e encantados. O que pasa que evidentemente a decisión é da Consellería de Educación, non é algo que teña que decidir o IES en sí. En tal caso, a Consellería de Educación o que ten que garantir é que haxa os recursos axeitados ou prover o centro dos recursos axeitados para poder impartir as materias que se consideren oportunas. Si, nós agora mesmo fixemos esta proposta, ademais, eu penso que é unha proposta bastante sensata, posto que solicitamos a Xunta de Galicia a implantación deste grado, pero tamén dicimos o seguinte: consideramos necesario explorar as posibilidades, é algo moi sensato, explorarmos as posibilidades de implantación deste grado no noso concello, e aí vostedes poderán facer os trámites que consideren oportunos, e se desesan facer unha emenda ao acordo para que estea recollido de outra maneira, estaremos encantados de discutilo. En calquera caso, nós imos a seguir traballando neste sentido. Creemos que é importante, en xeral, aumentar a oferta educativa no noso concello, porque iso garante que haxa máis saídas laborais e máis facilidade para os nosos veciños e os veciños da ría teren acceso a ensinos e a diferentes titulacións, e ademais consideramos que temos unhas instalacións axeitadas para iso, non? Temos feito outras propostas, efectivamente, no tema da carpintería de madeira, porque creemos que o sector agroforestal é un sector que en Outes ten unha historia importante, que nos gustaría seguir mantendo, e que é unha saída laboral que tamén é moi interesante, dadas as circunstancias. Despois, a falta de xente, evidentemente, pois sí, a falta xente, pero que se non hai suficiente oferta educativa, pois vai seguir faltando xente. Por tanto, o que hai que facer, entre outras cousas, é mellorar as condicións laborais, evidentemente que aí sempre van a ter a OBNG nesa liña, pero tamén mellorar as condicións de educación, mellorar as condicións técnicas, mellorar a atención ás nosas persoas maiores. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra a voceira de Compromiso. Nos simplemente reiterarnos que estamos de acordo coa moción, e non sei se queren poñer nun apreto ao goberno, fagan vostedes unha modificación do punto engadindo pois un informe previo ou de un análise previo antes de solicitalo á Xunta. Ten a palabra vocero. Vale, eu entendo que se está comentando aquí, en principio podía ser único punto é explorar as posibilidades e despois xa se vería onde habería que ir, a quen habería que instar ou outras cousas, pero bueno, tamén o deixo na súa man. Ben, nada, antes de proceder á votación, por corrixirlle, eu creo que estaba mudando aí un pouco as palabras, que estaban estudiando, vendo posibilidades, aquí o que fala era a implantación directa, xa. Entonces, isto é o que ustedes poñían no acordo, é o que vamos a votar. En calquer caso, nós traballamos en colaboración, como xa estamos dicindo, co IES, estamos estudiando posibilidades de todo tipo, de aí a colaboración de que o Outes Concilia non é unha casualidade de que vai este verán para ali, e seguiremos explorando tamén posibilidades. Nós sí que o estamos facendo, e primeiro vamos explorar con eles antes de plantealos a ningún outro ente público. Non sei se houve unha proposta de emenda, non sei se podo... Por lo tanto, vamos a proceder a votar, que é o que corresponde. Perdón, houve un comentario para facer unha proposta de emenda. Usted xa tuvo a súa palabra, e agora vamos a proceder a votación. Despois da miña palabra, houve unha proposta de emenda. Pero, señor Anso... Podo pedirlle a intervención ao secretario para ver se ao haber unha proposta de emenda se pode falar disso. Se hizo alusión a la posibilidad de realizar una enmienda, pero las enmiendas tienen que presentarse por escrito antes del inicio del debate. De acordo. Realizar enmiendas in voce, digamos. De acordo, moi ben, moitas grazas. Moitas gracias, vamos proceder á votación. Votos a favor. Abstencións. Votos en contra.
7 votos en contra e 6 a favor. Vale. No seguinte punto da orden do día traemos a dación de contas, é o punto B, actividade de control, dación de contas dos decretos 2026-0095 a 2026-021. Ten a documentación a estes decretos disponibles e xa pasamos a un punto de urxencia que é relativo a un REC vai expoñer a concelleira de Facenda. La urgencia. Sí, a urgencia. Boa tarde. A urxencia da incorporación deste punto na orde do día deste pleno ven dada pola conveniencia de poder facer efectivos canto antes os pagos das obrigas que se recollen no expediente de referencia. De non ser aprobado este recoñecemento extrajudicial de crédito no pleno de hoxe, debería esperar ata o próximo pleno, que previsiblemente se celebre a finais do mes de xuño. Isto conlevaría o conseguinte retraso no pago das facturas que non poderían ser aboadas ata despois desa data. Entón, polo antedito, consideramos que a urxencia da introdución deste punto na orde do día do presente pleno queda suficientemente acreditada. Bueno, vamos proceder á votación da urxencia, polo tanto. Non hai lugar a debate, a urxencia está exposta. Primeiro de nada, facemos a votación da urxencia para se inclúe ou non no punto de día, despois pasaremos ao punto de exposición. Polo tanto, vamos a proceder á votación. Votos a favor de incluir a urxencia. Abstencións? 9 votos a favor e 4 abstencións. Vale, agora proceda a señora concelleira de Facenda a expoñer o punto. Pois ben, este REC número 2 do ano 2026, por valor de 36.428,12 euros, está composto por obrigas pendentes que se corresponden na súa práctica totalidade con suministros ou servizos prestados con anterioridade ao comenzo deste ano, pero con documentos de cobro, con facturas, que non foron registradas no Concello ata ben entrado o ano 2026. Todos eses servicios e suministros prestáronse efectivamente e con conformidade, polo que o que procede é pasar a súa aprobación por este pleno para poder facer efectivo o pago dos mesmos. Esta é a proposta que se presenta. Ten a palabra voceira de Compromiso Outes. Bueno, disculpen a nosa despiste, pero pensábamos que había que debatir a urxencia antes de votala. Dende Compromiso Outes queremos deixar claro que non compartimos esta forma de proceder. Estamos ante un expediente que non foi ditaminado na comisión informativa correspondente, tal e como sería o procedemento ordinario é desexable para garantir un debate rigoroso. Creemos que non se xustifica a urxencia deste punto e que o correcto tería sido tramitalo polo procedemento ordinario, levando previamente a comisión e, sobre todo, tendo en conta que as facturas que se presentan nestas relacións, a que se presentou máis tarde, é do mes de febreiro. Moitas delas podían ser traídas ao pleno de febreiro. Permítannos dicir que nos sorprende esta forma de actuar por parte do Goberno municipal, porque cando estaban na oposición eran especialmente exixentes co respecto aos procedementos e aos tempos. Hoxe vemos que esa exixencia non se aplica coa mesma intensidade. Estamos ante un procedemento habitual para dar saída a facturas de final de do exercicio pasado, correspondentes con servizos prestados e suministros realizados en favor do Concello, e estas facturas deben ser abonadas. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, bueno, evidentemente a urxencia hai, o mellor o que tiñan que ter urxencia eran vostedes cando tramitaron este expediente e telo presentado, por exemplo, no pleno de febreiro as facturas que había antes dese pleno,
ou teren preparado o expediente en tempo e forma como é debido, polo menos, para a comisión, porque, home, mellor na convocatoria do pleno non, pero no ditame da comisión pois ben puideron meter este expediente. Vostedes acheganos un expediente apenas 2 días antes do pleno. É que iso non cumple a rigorosidade da que vostedes tanto falaban cando estaban na oposición, pois non cumple absolutamente ningún parámetro de rigorosidade na xestión da cuestión pública. Se que, ademais, vostedes están hoxe facendo un pleno de nota. Adiantan o pleno un día para que cumpla, entre outras cousas, a excusa do pampallín, pero para que cumpla un plazo o tema do convenio. Despois vemos que na documentación incumpliron por completo o plazo de outro convenio que había que aprobar antes do 30 de setembro de 2025, estamos aprobando agora en abril de 2025, bueno, e seguimos sumando, non? En tantas cousas que xa un perde conta. Podría falar outra vez da obra de trás, como de tantas outras historias que vostedes teñen unha eficiencia redonda, como na reducción tamén do número de obras a licitar, dende que vostedes entraron a gobernar, etcétera, etcétera, etcétera. Si me permiten falar. Tanto criticaron ao noso goberno por supostamente improvisar e ir tarde mal a rastro, e resulta que nos meten un REC a última hora e con apenas tempo para poder estudalo. A nós consideramos, dende logo, que esta maneira de proceder non son formas, que non é aceptable e, por lo tanto, non podemos compartilo. Moitas gracias. Ten a palabra o concelleiro non escrito. Pois ben, como sempre, este REC veñen dado por facturas atrasadas. A urxencia, indudablemente, ven dada polo pago urxente aos pequenos proveedores, sobre todo, eu entendo que, bueno, o que comentan dende Compromiso Outes e dende o BNG, entendo a súa postura de non poder ter con anterioridade a súa disposición os datos deste REC, pero créanme que a min preocúpame máis pagarlle antes aos veciños que vostedes podan debatir ou mirar ou que tempo tuveron. É verdad que é apremiado, pero prefiero pagarlle antes aos veciños porque, ao final, se vostedes votan en conta dos RECs que se levan aprobados en todos os plenos desde que eu entrei na corporación no ano 2019, ao final todos din, independentemente que se poda debatir por unha factura, que hai que pagalos, que son servicios prestados e que hai que pagalos. Entón, dende a miña humilde opinión, neste caso, eu prefiero ter menos tempo para revisar estas facturas e pagarlle con 2 meses antes, non esperar outros 2 meses aos proveedores dos mesmos. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Efectivamente, o motivo principal de meter por urxencia este punto é o poder pagar canto antes aos proveedores estas facturas. Son facturas, a práctica totalidade delas, que entraron no Concello ata a principios deste ano, pero tamén, señora Quintela, non sei se leu vostede o expediente, pareceume entenderlle que a factura que máis tarde había entrado no Concello era do mes de febreiro. Igual tería que repasar os números de rexistro de entrada que están nesta columniña na primeira, donde pon a factura e máis pon o rexistro de entrada. E a última factura penso que é do 10 do 4 deste mes. Asimismo, hai facturas do mes de marzo, moitas, hainas tamén do mes de febreiro, como vostede ben dixo, que foi onde se quedou a ler o papel, e hainas do mes de xaneiro, efectivamente. En canto a que non se acabou antes este expediente, é precisamente por eso, porque o grosso das facturas que o compoñen presentáronse no Concello xa ben entrado este ano, e como vostedes ben saben ou deberían de saber, a tramitación de un expediente de un REC, de un recoñecemento extrajudicial de crédito,
leva pois un traballo importante e a maiores, en este caso, dase a circunstancia añadida a ese traballo de que o importe de parte delas tiveron que ser sometidos ao proceso de identificación e codificación no inventario municipal, polo que a confección do expediente pasou a ser máis dilatada. Entón, a nos parécenos que pagar canto antes as facturas que se deben, as obrigas que se contraen con proveedores e con suministradores e con quen sea, é fundamental. De aí ven a razón de que nos parece que isto é urxente. En canto ao que dixo o señor Núñez, que non cumplía ningún parámetro, nin de nada, non vou a contestar a eso. Simplemente decirlle que se tan preocupados están vostedes porque se faga todo enseguida, que porque non nas metemos no primeiro REC que houve neste ano, e todo eso. Non sei se será conveniente contestarlle o que pasou no ano 2024, cando gobernaban vostedes, que se fixeron 6 RECs por valor de 829.000 euros, de máis de 829.000 euros, o último deles no mes de decembro, que imaginome eu que ao mellor podían entrar no REC no primeiro que se fixo, de xaneiro, como o de outubro, ou como o de abril, ou como o de febreiro, ou como dous que fixeron en xaneiro. O sea que consejos vendo que para mí non tengo. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra a voceira de Compromiso. Bueno, eu estou de acordo, o noso grupo está de acordo en que hai que pagar as facturas o antes posible, e non duvidamos que é o que vostedes pretenden facer traendo este REC por urxencia. É posible que eu me confundise revisando a documentación, pero, bueno, tendo en conta a premura coa que tivemos que facelo, creo que se me pode perdonar ese erro. Así é todo, creo que non poden utilizar como excusa que estuveron esperando a que entraran as facturas de abril para facer o expediente, porque había facturas do mes de marzo, do mes de febreiro, do mes de xaneiro e do mes de decembro. Nada máis. Moitas gracias. A ver, eu creo que se estamos todos de acordo... Ten a palabra o voceiro do BNG. Grazas. Eu creo que se estamos todos de acordo en que os servizos prestados ao Concello hainos que pagar, que é unha regra sagrada, igual que cada un na súa casa, quen contrata un servizo ten que pagar, pois fantástico, estamos todos absolutamente de acordo. Podémoslo repetir 50.000 veces. Nós o que estamos falando é da súa maneira de tramitar. Mire, se nós aprobamos un REC en decembro é porque houve quen non fixo ben o seu traballo e meteu a factura tarde. Pero é que vostedes tamén fan RECs. É que é un procedimento habitual da administración. É que o fan todas as administracións. Aprobar RECs. O REC é simplemente dicir estas facturas que están fora do orzamento hainas que pagar porque se prestaron este servizo. Entón, a conto de que ven, mire, nós o que estamos criticando non é que fagan un REC en abril, parécenos fantástico. Nós o que estamos criticando é que metan a documentación 2 días antes, cando tiñan que facer fai máis dunha semana, porque non se cumple cos prazos, porque non é o procedimento adecuado e porque non nos dan tempo a fiscalizar ben as cuestións do goberno. E, permítame dicir, efectivamente, o máis importante é pagar os servizos prestados, pero é que resulta que hai unha cuestión que se chama democracia e que resulta que os partidos da oposición temos dereito e, por lo tanto, hai que velar a fiscalización da documentación. E, por lo tanto, pois nada, simplemente dicirlles que, por favor, teñan a ben tramitar as cousas en tempo e forma, porque, efectivamente, usar de excusa que había algunhas facturas en abril que chegaron a abril, pero vostede mesma dixo, en marzo, en febreiro, en xaneiro, en fin, sin máis comentarios. Moitas gracias, ten a palabra. Bueno, para finalizar, ten a palabra a concelleira de Facenda. Señora Quintela, por suposto que queda vostede perdonada por non mirar adecuadamente o expediente do Pleno. Eu teño que decir que tuveron a súa disposición este expediente, nada máis foi acabado. É dicir, o luns a mediodía.
nós consideramos que é un expediente relativamente sencillo, o mellor para vostedes non, pero eu penso que sí o é, como para ter o tempo suficiente para miralo en ese tempo. En canto ao que di vostede de que xa yo expliquei, eu penso que isto xa o dixen no anterior pleno, co anterior REC, cando a súa compañeira decía que os RECs estaban compostos únicamente de facturas que entran no ano seguinte ao que son o motivo da súa emisión. Non é así. Son esas facturas, pois para sabelo, pouco fan uso da súa sabiduría. É dicir, que os 800 e pico mil euros aos que eu me refería, debidos ao vosso goberno, son a moitos deles froito de facturas non que entraron no Concello no ano posterior a que se prestaron os servicios, senón da conta 413, que é onde van todas aquelas facturas que non se pagaron aínda entrando en registro do Concello no ano en que foron feitos os servicios ou os suministros. Nada máis e moitas gracias. Señor, acabei. Moitas gracias. Vamos a proceder á votación. Votos a favor. Queda aprobado o punto por unanimidade. Ben, a continuación temos mocións de urxencia. Non sei se queren presentar algunha. Concelleiro non escrito. Vale. Bueno, pois desde o Grupo Popular sí que queremos presentar unha. Primeiro de nada voulles motivar a urxencia, mas dou unha copia. Ben, primeiro de nada vamos a votar a urxencia. Vamos a motivar a urxencia en primeiro lugar, que é, bueno, por favor, pídolle por favor respeto. Ben, para o noso grupo, como xa dixemos na anterior moción presentada polo BNG, todo o que ten que ver coa defensa da actividade do marisqueo ten carácter unxerte, desde logo, e queremos propoñer como acordo desta moción de urxencia trasladar á Xunta de Galicia esta preocupación e instar ás administracións que poidan ter competencia nesta materia a que se revisado o protocolo con criterios obxectivos e técnicos de maneira que se preserven as condicións óptimas para o ecosistema e máis para a práctica do marisqueo na ría. É un pouquiño no que estábamos todos de acordo, era o único punto da moción que non había diverxencias ao respecto, polo tanto, primeiro de nada, vamos a votar a urxencia. Se teñen a ben, procedemos á votación para incluir na orden do día. Vamos a proceder á votación. Votos a favor da urxencia. Votos en contra. Abstencións. Vale, queda aprobado por 7 votos a favor por Grupo Popular e 6 abstencións. Ben, fixen un resumen fai un momentiño desta moción que vou pasar a proceder a ler ahora mismo. O Grupo Municipal do Partido Popular do Concello de Outes formula para o seu debate e aprobación polo Pleno da Corporación a seguinte moción de urxencia. Exposición de motivos. Debido ao interese que ten para o noso Concello todo relacionado coas boas condicións do marisqueo da ría de Muros e Noia e vista a preocupación xeral polo funcionamento do protocolo de xestión do caudal da Central do Trampo, propoñemos ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Trasladar á Xunta de Galicia esa preocupación e instar a todas as administracións que poidan ter competencia nesta materia a que se revisado o protocolo con criterios obxectivos e técnicos, de maneira que se preserven as condicións óptimas para o ecosistema e máis para a práctica do marisqueo na ría. Ten a palabra a voceira de Compromiso Outes. Bueno, pareceme que estamos actuando como a rapaces da escuela, así directamente, porque acabamos de debatir unha moción respecto a este tema. O señor secretario
dixo que se podían presentar enmendas ás mocións antes do debate. Eu entendo que isto podíase ter presentado como unha enmenda á moción dos compañeiros do BNG, sin agora, bueno, ter que aprobar outro punto de urxencia. Parece que estamos, bueno, aquí, bueno, non sei, temos ganas de enredar. A nosa postura xa saben cal é. Nós imos sempre apoiar o beneficio dos veciños de Outes, o coidado da ría, desde o punto medioambiental e desde o punto do sector económico. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro de BNG. Bueno, comparto as palabras da compañera de Compromiso Outes. Dende logo, este é un comportamento un pouco infantil. Vostedes tiveron acceso á moción de censura, xa fai... moción de censura, perdón. A moción de censura tiveron acceso fai tempo, sí, pero a esa non. A moción que presentamos nós polo tema do tambre xa fai máis dunha semana e, polo tanto, como vostedes coñecen ben como funciona o Concello, eu penso que non descubrimos as emendas hoxe. As emendas propoñer modificar o que vostedes consideren dunha moción que nós a presentamos e puderon facer perfectamente. Jova, se tiveron o tempo para facer esta pirria, que son dúas frases postas no papel, pois tamén podían ter feito unha emenda para que quitáramos os puntos que vostedes non estaban de acordo, e nós non teríamos ningún problema en debatilo. Evidentemente, no contido estamos de acordo, porque nós o propusemos, claro que sí, levámoslo propoñendo anos. Se que o problema é que o Partido Popular na Xunta de Galicia, que leva a competencia de Augas de Galicia, leva sin mover un dedo por facer un protocolo no tambre décadas. Décadas. Ese é o problema. Entón, ois, se vostedes están de acordo con nós con isto e queren trasladar á Xunta esta preocupación e instar as administracións que poden ter competencia, entre elas a Xunta, por certo, principalmente, a non ser que sexa exclusivamente, e que sexa revisado o protocolo, pois evidentemente imos a votar a favor da moción. Pero é que esta maneira de comportarse, dende logo, non nos parece a máis aceitada, porque aquí demostran un nerviosismo que non ten sentido ningún para un partido que está agora mesmo gobernando o Concello. En fin, usen os recursos democráticos como están previstos. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o concelleiro non escrito. Encendo o micro. Que comentar xa. Bueno, sin máis, eu non sei que lles preocupa, é unha práctica habitual. Noutros casos, ainda non fai moito, o Compromiso Outros fixo unha proposta desta índole, con outra temática. A preocupación pola nosa parte é o que xa acabamos de expoñer na moción. Non sei de que estrama, porque isto non é nada ilegal o que se está facendo, como casi está usted insinuando. É dicir, estamos facendo unha práctica totalmente habitual. Perdón que estou falando eu, xa terá o seu turno. Por lo tanto, trémolo desta forma porque así o consideramos oportuno. Eu traio a ustedes unha moción enredada, con 40 puntos, con puntos que xa están iniciados, que xa a Xunta está tramitando, é sempre co mensaxe de que toda a culpa da Xunta. E aquí ten que estar no mesmo saco todas as administracións, sean da cor que sean, que parece que algunhas veces lle pesa mencionalo. E a nós non nos pesa. Nós dicimos as cousas que consideramos oportunas. Por lo tanto, non teño máis nada que engadir. Ten a palabra o voceiro de Compromiso Outes. Ten a palabra o voceiro de... No, eu penso que, vamos a ver, nós presentamos unha moción ben formada. Evidentemente non estamos insinuando, por suposto, está totalmente legal. Eu non insinuei nada nese momento. Simplemente dicen que eu no tempo que levo aquí de Concello dende 2019 o normal é presentar unha emenda cando non estás de acordo cos outros puntos. Evidentemente, eu nunca vin en ningún lado presentar unha moción totalmente, simplemente por levar a contraria nalgún punto que podías enmendar perfectamente a emenda. É simplemente o que estaba criticando. En calquera caso, nós non queremos botarlle culpa de todos os males do mundo á Xunta. Claro que a administración do Estado, o goberno do Estado, ten culpa de moitísimas cousas. Claro que sí. E claro que hai moitas cousas no goberno do Estado que habría que mellorar. Claro que sí. E nós non temos ningún problema en criticalas. Porque quen ten competencias
será quen lle hai que imputar as responsabilidades? Ou vamos a imputar a responsabilidade ao Concello de Outes porque a estrada da Xunta estivera sen arranxar durante moitos anos? Non, non é responsabilidade do Concello de Outes, é a responsabilidade da Xunta que tiña abandonado o Concello de Outes. Ou vamos a imputar ao Concello de Outes a responsabilidade porque a Xunta de Galicia leva 15 anos sin cumplir co arranxo da Avenida de Fisterra, que ao mellor agora de repente acórdase arranxala. Pero é que, evidentemente, quen ten a competencia é quen ten que asumir as responsabilidades. E neste caso, quen ten as competencias é a Xunta de Galicia. E se hai algunha parte de algún punto que teña que depender do Goberno do Estado, nós imos ao Goberno do Estado e petamos na porta onde faga falta. Faltaría máis. Se o que queremos é justamente velar polos veciños de Outes, porque vostedes están a outra cousa. Ten a palabra o Ciro. Ben, non vou seguir enredando no asunto porque é máis do mesmo. Sempre que traen unha moción ben dese estilo, sempre señalan a Xunta de Galicia, as mocións están para ver aí, e sempre se olvidan do resto de administracións. Entonces, eu creo que queda claro a proposta desta moción de urxencia, que é clara, é que nos preocupa que se atenda esas cuestións por todas as administracións, sea a que sea. Polo tanto, ahora mesmo, de feito, o escollo que está no primeiro punto da moción que vostede expoñía antes é precisamente o Goberno Central, que non quere acceder á anulación da concesión que ten Naturgy ahora mesmo nas centrales de Tambre 1 e Tambre 2. É polo que a Xunta está plexando. Polo tanto, eu creo que hai que ser honestos e trasladar as cousas desde todos os puntos de vista e no aro de mellorar, evidentemente, as condicións para a nosa ría. Nada máis, vamos proceder á votación da moción. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Ben, pasamos agora ao punto C de rogos e preguntas. En primeiro lugar, hai unha pregunta do pleno anterior formulada polo BNG. Sí. Conteste a pregunta. É do pleno anterior, eu non a vou a repetir. Vale. Non, eu dixo, non nas escribo. Sí, teño aquí. Agora, por se lía vostede. Non, leo eu. Vale. Pois no anterior pleno formulou a pregunta para este pleno onde decía se o Concello tiña previsto a cesión de algún local municipal para ubicar a Asociación de Terra de Outes que quedou sen espazo debido ás obras no Colexio do Cruceiro de Roo. Xa me contesto, ou se lle contesto. Desde que se dou esa circunstancia de que o Colexio do Cruceiro de Roo comenzaron as obras nel, houve unha xuntanza ca Directiva de Terras de Outes e despois de varias alternativas que se propuseron con eles, chegouse ao acordo de utilizar a Escola Unitaria de Outes. Vale. Sí. Está ben. Vale. Procedemos, polo tanto, agora a atender as preguntas que entraron ao pleno en tempo e forma por parte de Compromiso Outes, por escrito. Moitas gracias. A primeira pregunta é a seguinte. Con motivo da celebración do Pampallín o vindeiro 30 de abril, o noso grupo quere coñecer. Bueno, a primeira pregunta xa temos respostada, que xa vimos a carpa montada na plaza, entón non necesitamos que nos la conteste. A segunda é cal é o orzamento total destinado á celebración, detallando o desglose dos principais gastos. Ben, efectivamente, como ben vostede puido comprobar, o luns día 27 xa estaba montada esa carpa pola tarde, entonces esa pregunta xa se dá por respostada. E con respecto ao orzamento total destinado á celebración detallado o desglose dos principais gastos, indícolle ben, hai a actuación de un tobello por un importe de 1.300 euros, Broken Pitch por un importe de 3.000 euros, espectáculos, lume e animación a saco circo, que van a ser 2 días, 2.700 euros. A Orquesta Callena, 4.500 euros. A discoteca móvil e o grupo de música, a discoteca móvil Son Escenario Miúdo, para o Pampallín Miúdo, 1.400 euros. O grupo de música urbana Kid Mon, que será tamén para o Pampallín Miúdo, 1.200 euros.
hinchables e obradoiros tamén para os máis pequenos, 727,27 euros. Son iluminación de grupos, 3.180,38 euros. De seguridade, temos 790,40. Carpas os 2 días, importe de 2.700 euros. Generadores, 1.200 euros os 2 días. Os váteres os 2 días, 302 euros. Produción técnica e catering, 800 euros. Protección de contidos audiovisuais, 2 días, 375 euros. E a actuación de Nove Louro foi proporcionada pola Xunta de Galicia, polo que non lle vai costar nada ao Concello de Outes. Todos estes importes foron máis IVA e suman un importe total de 28.219,81 euros. E para facer un apunte, son uns importes na mesma línea que presentamos o ano pasado, que foron pouco máis de 25.000 euros, e seguindo unha línea diferente ao que tiñan vostedes organizados en anos anteriores, que foi no ano 2024 dun importe de máis de 41.000 euros. Por lo tanto, estamos nesas cifras, un pouquiño bastante máis por debaixo do que vostedes tiñan previsto e nada máis. Non sei se quere algunha aclaración adicional. Vale. Siguiente pregunta. En relación co pabillón do Cruceiro de Ró, cabe lembrar que se trata dunha instalación que presentou problemas recorrentes de humidades dende a súa construción, sen que nos conste resolución definitiva. Así mesmo, hai alrededor dun ano e medio, dende a Concellería de Deportes, advertiuse da existencia de problemas de seguridade que motivaron a suspensión dos préstamos e recentemente tivemos coñecemento da existencia dun proxecto para este espazo, para o cal se solicitou unha subvención e que contempla un uso compartido de carácter deportivo e social. Á vista dos datos anteriores, o noso grupo quere coñecer en que estado se atopa a solicitude de subvención e, no seu caso, cando se prevé a súa resolución. Se foron reavaliados e solucionados os problemas de humidades existentes no edificio, tivose en conta esta problemática na redacción do proxecto presentado? Pode garantir o Goberno que, de executarse a actuación prevista, o edificio quedará libre destas deficiencias que semellan estruturais? Ben, pois, en primeiro lugar, efectivamente, o noso Goberno elaborou un proxecto para darlle un novo impulso ao pabellón do Cruceiro de Ró. É unha transformación do pabellón polideportivo de Ró nun espacio multidisciplinar e interseccional. Para o cal, efectivamente, pideuse unha subvención ao GDR. A contestación á súa pregunta é que o estado da solicitude é precisamente ese. Foi solicitada a subvención en tempo e forma. Por lo tanto, sobre a previsión da resolución da mesma non lle podemos contestar porque non está nas nosas mans a culminación desa fase, evidentemente, senón na administración a que se solicitou ao GDR, que está tramitando, polo tanto, nós por hora non lle podemos decir que plazo se vai a mover eso hasta que o resolvan. Se foron reavaliados e solucionados os problemas de humidades existentes no edificio, pois sí, foron avaliados, a solución aos mesmos vería dada tras a execución do proxecto que queremos levar a cabo. Tivose en conta a problemática na redacción do proxecto presentado? Sí, desde logo, volvo a reincidir neso, tivos en conta. E pode garantir o Goberno que, de executarse a actuación, o edificio quedará libre desas deficiencias que semellan estruturais? Bueno, pois parte das actuacións que se reflexan no proxecto, desde logo van dirixidas precisamente a paliar esas deficiencias, polo que sí quedarían resoltas, en principio, despois da execución dese proxecto. Non sei se ten algunha dúda, algunha aclaración. Alegrámonos de que así sexa, felicitámolos por ter presentado en tempo e forma, que non sei por que o aclarou tan puntualmente. Bueno, creo que nada máis. Moi ben, seguinte pregunta. Compre lembrar que durante o noso mandato aprobouse un proxecto para a adecuación da planta superior do edificio da Escola Infantil do Cruceiro de Ró, co obxectivo de reubicar actividades municipais e continuar coa recuperación de espacios públicos en desuso. Esta actuación estaba pensada para acoller a Escola de Música e Baile Tradicional do Concello,
así como para dotar a parroquia de Ró dun espazo de uso veciñal e para o desenvolvemento de distintas actividades municipais. Segundo a información da que dispoñemos, na actualidade estánse a desenvolver algunhas actividades neste espazo sen que aparentemente se completase a súa adecuación. A vista do anterior, o noso grupo quere coñecer: considera o Goberno municipal que as condicións actuais do espazo, nomeadamente o estado do chan en cemento, son aceitadas para o desenvolvemento de actividades municipais de calquera natureza? No caso de terse realizado actuacións de mellora ou adecuación, que obras se levaron a cabo e cal foi o seu custe? Ben, antes de contestar as súas preguntas, quixéramos facer unha puntualización de introducción ás mesmas. Vostedes fan alusión a que a actuación para a adecuación da planta superior do edificio do antigo Colexio do Cruceiro pensaran a vostedes para acoller a Escola de Música Ballet Tradicional do Concello e máis para dotar a parroquia de Ró dun espacio veciñal. Pois ben, isto diríano agora, vostedes agora, porque esa subesta intención que din agora non está plasmada no proxecto que redactaron, que denominan Proxecto de acondicionamento da planta superior do Colexio Vello do Cruceiro de Ró para a Escola de Música. Non contemplan outra cousa. No cal, evidentemente, non se recoe en ningún sitio ese doble uso que falan agora vostedes. É certo que na actualidade se está usando ese espacio para desenvolver algunhas actividades mentras non comeza a execución do proxecto mencionado. Isto é debido a que, como sabemos, o edificio coñecido polo Colexio Novo do Cruceiro de Ró foi cedido o día 5 de xaneiro, foi cedido, nunca antes, desde o ano 2026. A mí non me fai gracia ninguna, permítame, se ten algún documento onde se diga que foi cedido antes, por favor, estaría ben que o presentaran, porque eu creo que iso non vai por boa línea, pero bueno. Foi cedido o día 5 de xaneiro de 2026 á Asociación Adibismur para a construción dunha residencia para persoas con discapacidade, polo que as actividades municipais que se están desarrollando nese edificio tiveron que ser trasladadas, como ben sabemos todos. Pois ben, feitas estas aclaracións que consideramos necesarias, pasamos a contestar concretamente ás preguntas. Se considera o Goberno municipal que as condicións actuais do espacio nomeado están de chan en cemento aceitadas para o desenvolvemento das actividades municipais? Bueno, nós o que consideramos é que si é adecuado para o desenvolvemento, non como din vostedes aí de todas as actividades, están para as actividades que na actualidade se están desenvolvendo ali a cabo, que son un curso de memoria e un curso de gimnasia terapéutica. Para actividades de calquera natureza, como se digo, a mellor non, pero as que se están realizando, sí. E non só pensamos nós, senón que o pensan tanto os monitores que están impartindo as clases como as actividades, como os usuarios que están dentro desas actividades. E con respecto ao punto B, no caso de terse realizado actuacións de mellora e educación, que obras se levaron a cabo e cal foi o seu custo? Bueno, pois sí, fixéronse actuacións, evidentemente, para adecuar o espacio. Fundamentalmente, o que se fixo foi a colocación dun revestimento de linóleo, ao que antes facíamos alusión. Os materiais costaron aproximadamente 1.700 euros, e a man de obra non está avaliada xa que foi feita coa Brigada Municipal. Non sei se quere facer algunha aclaración. Home, claro que quero, porque pareceme que lle vou ter que chamar mentireiro, así con todas as letras, porque pareceme incrible que asegure aquí neste pleno que foi cedido o colexio, as instalacións do Colexio do Cruceiro para facer a residencia da Adibismur o 5 de xaneiro deste ano, cando esas instalacións xa estaban cedidas dende fai anos porque se aprobaron por unanimidade neste pleno. Poden contar o que queiran. Os vídeos dos plenos, a non ser que os borraran, están en internet. Pídolle que non nos falta o respeto con esas alusións á falta de transparencia, de borrar vídeos e demais. Eu creo que non... Eu non dixen que os borraran, dixen que están aí a non ser que os borraran. Nin de mentireiros. Podo continuar, verdad? Porque ainda estou no meu turno de palabra. Por favor, remate. Se ten algunha dúda ao respecto. Creo que dixo vostede ao final é que xa estaba un pouco despistada con esa barbaridade que se atreveu a dicir, porque eu que o digan nos atos do PP podo chegar a entendelo. Por favor, pero que o digan aquí neste pleno pareceme unha falta de respeto a todos os que estamos aquí, pero aos veciños de Outes moito máis. Por favor, señora Quintela, que aclaración? Entendo que me dixo que consideran que as instalacións están adecentadas porque puxeron o chan de linóleo. Vale, pois xa está.
Ben, señora Quintela, os datos están no expediente, eu non os estou inventando. Vale? Eu creo que debería de revisalo novamente, porque foron vostedes os que redactaron isto e os que condicionaron toda esta cuestión. E vou ler explícitamente, porque a mí non me pode chamar mentireiro por unha cousa que está nun papel. Eso non é de recibo. Esta concesión, o que vostede fai alusión do ano 2022, di non se formalizará ata que a entidade concesionaria confirme a viabilidade económica do seu proxecto, circunstancia que en calquer caso deberá comunicarlle ao Concello nun plazo de 1 ano, desde que se notifique o presente acordo plenario. Transcorrido ese plazo, a concesión proxectada queda sen efecto. Pois iso foi o que pasou, quedou sen efecto. Xa se lle explicou nas comisións informativas e agora eu non sei por que lle parece mal, pero isto é o que poñen os documentos que foron feitos por vostedes. Por lo tanto, as circunstancias son estas. Eu sinto moito que lle doia tanto a realidade, pero é o que hai. Seguinte pregunta. Vou ler a seguinte pregunta, pero teñan cuidado cando intentan terxiversar a realidade. O proxecto de acondicionamento da planta superior do Colexio Vello do Cruceiro de Ró, do que acabamos de falar, forma parte dun conxunto de proxectos aprobados durante o noso mandato, que debían ser licitados e a día de hoxe non nos consta ningún avance na súa tramitación. Neste grupo de proxectos están, por exemplo, a renovación do saneamento e abastecemento da avenida de Fisterra, a mellora de viais en Braño, a pavimentación de camiños en Lantarou, a mellora do pavimento da Rúa do Cristo, a senda dende a piscina ata o paseo e algúns máis. En que situación administrativa se atopan actualmente estes proxectos? Existe unha planificación concreta para a súa licitación e execución? En caso afirmativo, en que prazos? Ben, cuarta pregunta, igualmente que antes, quero facer unha puntualización antes de contestar. Quixera decir que as autorizacións que vostede nomea na introdución á pregunta se os proxectos son aprobados no seu mandato, salvo, son todos aprobados no seu mandato, salvo a senda da piscina. Eso non foi un proxecto aprobado no seu mandato, por moito que insistan. Non é un proxecto aprobado no seu mandato. Os demais, sí, non hai problema ningún recoñecelo, pero vamos a falar as cousas claras. Entón, contestando a súa primeira pregunta, as obras de acondicionamento da planta superior do Colexio do Cruceiro Vello do Cruceiro de Ró está en fase de proposta de adxudicación, pendente de informe de intervención para formalizar a adxudicación e máis o contrato. Temos unha data de licitación do 10 de 3 de 2026. Renovación do saneamento e abastecemento da avenida Fisterra. Está valorada a oferta técnica do sobre B, estáse a evaluar o sobre C e a propoñer a adxudicatario. Fecha de licitación 25 de 2 de 2026. Mellora do viario de Braño, está adxudicada. Pavimentación de camiños en Lantarou, está en fase de proposta de adxudicación, pendiente da correspondente documentación á empresa para ser adxudicada definitivamente. Fecha de licitación 25 de 2 de 2026. Mellora do pavimento da Rúa do Cristo. Está en fase de proposta de adxudicación, pendiente de informe de intervención para formalizar a adxudicación e máis o contrato. Fecha de licitación 25 de 2 de 2026. Senda da piscina. Está elaborándose o expediente de licitación para a presentación de ofertas. Eu creo que, contestando todo así seguido, creo que se dé resposta en canto a plazos da súa segunda pregunta. Non sei se quere algunha aclaración. Non, simplemente dicir que, bueno, alegrámonos de que ano e medio despois da súa entrada no goberno, bueno, ano é pouco, non vou exagerar, empecen a dar pasos para que as obras que quedaron aprobadas se leven a cabo. Seguinte pregunta. Nos anos 2022 e 2024, durante o noso goberno, con financiación do GALP e o esforzo da Axencia de Desenvolvemento Local, realizáronse 2 edicións da Feira Náutica do Freixo. Ten o Goberno municipal intención de dar continuidade a este evento? Se a resposta é afirmativa, manterase o seu carácter bianual? Estáse a traballar xa nunha previsión de datas e ou planificación para a súa próxima edición? Ben, respecto á súa pregunta, se temos intencionar dar continuidade a este evento, pois non, polo menos de momento. O Goberno non ten prevista a continuidade desta actuación. Non sei se quer algunha aclaración, porque o resto xa vai... Sí, dicir que lamentamos que non saiban ou queiran poñer en valor o potencial de Outes neste ámbito.
Bueno, sabemos e creemos que vostedes tamén que desde o GALP manifestouse que para esa actuación non tería cabida a posibilidade de financiamento por parte desa entidade, posto que se trata dunha actuación recurrente que non se adecúa á estrategia do GALP, como vostedes puderon noutros anos disfrutar desa axuda. Ademais, consideramos que o gasto que supón para o Concello realizar este evento non é proporcional ao retorno que este proporciona á economía do Concello, sobre todo tal e como vostedes a enfocaron, pensando máis no ocio que na parte profesional. E insisto, é unha cuestión de que, sobre todo, o GALP xa non financia estas actuacións recurrentes. Seguinte pregunta. O Concello de Outes participaba dende 2023 como entidade asociada a un proxecto da Universidade de Vigo destinado a impulsar a creación de comunidades enerxéticas, un modelo de produción e consumo enerxético alternativo, con potenciais beneficios para a veciñanza. Sigue participando o Concello nese proxecto? Ten previsto o Concello impulsar unha comunidade enerxética en Outes? Ben, que nós sepamos, non hai ningún non hai ningún proxecto máis que un proxecto coa Universidade de Vigo no que o Concello participe como unha entidade asociada, é dicir, non temos información de que haxa un proxecto, sabe, como coa Universidade de Vigo, no que o Concello participe como unha entidade asociada. Do que sí que temos constancia, no que vostedes, non porque vostedes non lo dixeran, desde logo, é que o Concello se dou de alta na páxina web EC For Rural, é certo, da FEGAMP, polo que se pode ter a través desa vía información e asesoramento na cuestión de tipo de comunidades, e este asesoramento faise a través da Universidade de Vigo. Esa é a información que dispoñemos. Polo que a resposta á súa primeira pregunta é que o Concello sigue inscrito no programa EC For Rural, e a segunda é que levamos tempo estudiando o tema para concretar se é posible a constitución dunha comunidade enerxética tendo en conta os prós e os contras que conlevaría esa actuación. Por lo tanto, eso é o que lle podo informar ao respecto. Non sei se quer algunha aclaración ou pasamos á seguinte pregunta. Creo que é mellor pasar á seguinte pregunta. O noso goberno impulsou a creación dunha zona industrial para o cal se deron pasos moi importantes para a modificación do Pexón. En que estado está a tramitación da modificación do Pexón para a creación do chan de uso industrial? Ben, o ano pasado xa o habíamos comentado tamén en sala no pleno que se recibeu un informe desfavorable de Costas do Estado referente á proposta que fixeran vostedes con respecto ao solo industrial. Ben, o equipo redactor do presente proxecto estudiou e analizou o informe como se dou a circunstancia de que nese momento só comentara se estaba estando o proceso de transferencia de competencias entre Costas do Estado e a Xunta de Galicia. Bueno, houve que esperar un tempo, eso só habíamos comentado, e feitas as consultas por parte do equipo redactor non se obtivo unha resposta clara sobre a quen lle correspondían as competencias sobre os planeamentos. Ben, despois subamos en que esas competencias de planeamento siguen sendo competencias do Estado. Vale? Mais adiante, o equipo redactor tivo unha reunión telemática para clarificar o asunto das porcentaxes da edificabilidade, manifestando por parte de Costas do Estado que hai que recalcular toda a edificabilidade total do ámbito e baixala dun 0,44, que era o que estaba posta inicialmente, a un 0,327. Ante esta situación, o Goberno de Outes o que ten pedida unha cita con Costas do Estado en Coruña para detallar concisamente o criterio desa disminución da edificabilidade con respecto ao proxecto presentado e procurar emendalo. Nada, por un lado lamentamos que os trámites sexan tan lentos e por outro alegrámonos de que non deixen caer isto en saco roto. Podo pasar a seguinte pregunta? Sí, segunda pregunta, por favor. En relación ao Parque Eólico Outes que promove Norvento, o seu goberno informou de contactos coa empresa para que unha parte dos rendementos que esta compañía vai obter grazas a esas instalacións repercutan na nosa veciñanza e dese xeito paliar, cando menos, parcialmente o impacto negativo sobre a paisaxe, o medio ambiente e a veciñanza que reside nas inmediacións do parque. Que avances se produciron nesas negociacións?
Ben, se foi un punto tamén tratado no anterior pleno. Efectivamente, o noso goberno tivo contactos coa empresa Norvento, que se materializaron na firma dun convenio no que se recolle que esta empresa se encargará de arranxar os viarios no contorno das aldeas máis cercanas á instalación. Trátanse de unha actuación que xa anticipamos tamén no anterior pleno, que iban na vía de uns 11 km de camiños municipais por un valor que superará os 200.000 euros, que abarcan os accesos que conectan o Monte da Pena con Oroña, Cabanamoura, Vilar, Piñeiro, os Mourelos, Buiste e os Casais. Estas actuacións permanecerán durante toda a vida útil do parque. En canto á negociación sobre a repercusión, como ben está dicindo vostede, no territorio dos rendementos da empresa, como xa tamén manifestamos, estamos estudiando tratar de que se definan correctamente as diverxencias existentes no deslinde entre os concellos de Outes e Negreira, porque genera moitísimas dudas. E hasta que ese tema este definido, consideramos que non debemos entrar en negociacións porque pode variar o número de xeradores que queden implantados en Outes ou en Negreira. Bueno, a pregunta iba por ver se se fixeran avances nesta última parte. Ao final van ter que contratar un topógrafo. Sí, pode ser. Está por ver. Está nos mans dos servicios xurídicos e el será o que determinará as necesidades para levar a bo porto esta cuestión. Listo. Ben, xa estamos... Perdón? Sí. Procedemos, polo tanto, a primeiro de nada, se teñen preguntas orais. Sí. Se teñen preguntas orais... Alguna pregunta oral? Procedemos logo se ten algún rogo. Temos dous rogos. O primeiro é que algúns veciños fixéronnos chegar información de que o espello que está colocado frente ao cruce da rúa do Portelo do Roio, ou que sería en frente do Candil, non está ben colocado, non dá o servicio que corresponde. Entón, rogamos que solucionen este asunto antes de que poida causar algún problema de seguridade vial. O segundo rogo é que recibimos varias imaxes de cousas en mal estado no Parque da Cruz, das que creo, ou polo que me dixeron, xa ten constancia o señor alcalde. Unha é unha reixa rota na fonte, un elemento do parque infantil de Trepa está roto, está perigoso, e hai tamén unha conexión eléctrica que creo que é onde se enchufan os elementos de Nadal, que está sen ningún tipo de protección, causando, bastantes problemas de seguridade ao noso entender. Rogámoslle que poñan solución a todos estes problemas en aras da seguridade dos veciños. Moitas gracias. Venega. Ben, perdón. Ben, mañán é o Pampallín, para nós é unha festa, sobre todo unha tradición moi importante que hai que poñer en valor no Concello, e é por iso polo que no ano 2024 a nosa acción de goberno pois foi transformando este evento nun festival que a nosa intención era que se convertira de referencia en toda Galicia. E é por iso polo que ademais recuperamos naquele momento a tradición en sí mesma, porque non hai que olvidar que o Pampallín é unha tradición centenaria que ata o 2024 pois levaba unhas cuantas décadas sin celebrarse como era... Eu rogaríalle que fixera o rogo, porque non son preguntas orais. Sí, estou explicando, simplemente... Pero pode ceñirse ao rogo. Sí, correcto, estou acabando de explicar o rogo, se non me interrompa acabo antes. Moitas gracias. E como dicía, pois o que nos lamentamos é que xa no ano pasado, e neste ano parece ser que vai seguir sendo a tónica, pois eliminaron justamente esta parte tradicional do Pampallín. Nos o que rogamos é que, evidentemente, mañán non o van a dar posto en marcha outra vez, pero que o teñan a ben recuperar para o ano que ven, como xa fixemos rogar no ano pasado. E justamente tamén, neste sentido, arredor do Festival do Pampallín, no ano 2024 fixemos un investimento importante no Pampallín e adecuámonos aos requisitos que ten a Diputación da Coruña para acollernos a unha subvención moi importante de festivais. No primeiro ano era un esforzo importante, pero a idea era continuar nesta senda para ir recibindo, como por exemplo ano pasado, máis de 10.000 euros nesta subvención de festivais da Diputación da Coruña, o cal
nos permite no Concello de Outes ter un festival de maior calidade e aportando menos diñeiro dende as arcas municipais. Rogamos que sigan traballando e esforzándose por cumplir os requisitos da Deputación da Coruña para aforrar máis diñeiro ás arcas municipais. Despois, fomos coñecedores de que se retiraron algúns contedores marróns dos novos, polo tanto queremos rogar dúas cousas. Primeiro, a poder ser, se foi por algún problema técnico, que se volvan a repoñer o máis pronto posible, e a maiores, volver a facer concienciación e algunha campaña para intentar aumentar o número de veciños que poidan usar este contedor de orgánico. Tamén queremos rogar que se arranxe a pista que vai á capela de San Bieito no Freixos, a que nos últimos meses presenta un estado bastante mellorable e, polo tanto, entendemos que hai bastante que facer. O mesmo pedimos para a estrada de acceso en Viro, dende Cruceiro de Ró, que tamén presenta un estado moi mellorable, rogamos que se actúe polo menos para paliar a situación que presenta. Tamén somos coñecedores de que o comedeiro de Tremozo leva bastante tempo sin levar unha pasada e, polo tanto, non está nas mellores das condicións e, polo tanto, rogamos que o Concello actúe para que se poña nunhas condicións adecuadas. Despois, volvemos a insistir nalgúnas cousas que xa levamos tempo dicindo, como, por exemplo, o postes da luz ou farolas que levan tempo abandonados no viario público e que necesitan ser apartadas para evitar, por exemplo, problemas de seguridade vial, como pode ser un poste de cemento na entrada de Mosteira á altura de Fufú ou na Rúa Castelao unha farola que leva bastante tempo apoiada nunha valla. Tamén queremos insistir nunha proposta que fixemos a fai máis dun ano e aínda non tivemos ningunha noticia de proxecto ou actuación directamente por parte do Concello, quizás se non recortaron 80.000 euros, no pintado en concreto da Rúa do Agro das Mozas e da estrada de Cruceiro de Ró que vai á igrexa, que necesita efectivamente un pintado porque xa non hai prácticamente pintado visible nestas rúas. Tamén queremos rogar que se arranxe e mellore a contorna do Parque Infantil da Cruz, en concreto arredor da fonte, xa que está reventada, vai filtrando auga por ali. E, por último, rogamos que agora que a empresa do novo tanatorio no Bosque concluíu, polo menos, as actuacións exteriores, que se poña a funcionar a farola que hai encima da illa de desperdicios de contenedores que hai ali, que é unha zona moi transitada, que van moitos veciños a moitas horas. Moitas veces hai veciños que, por cuestións laborais, teñen que ir á noite e leva agora bastante tempo sin funcionar, entón rogamos que se conecte e se poña a funcionar esa farola. Moitas gracias. Pois, se non hai novedade, levantamos a sesión e moitas gracias a todos.